Miñas zonas, meus señores, veciños dos arredores. Hoxe é un día grande, no que imos rendir honores a algúns nomes senlleiros que nos deron relevancia das fronteiras máis alá, facéndose acreedores de tal recoñecemento. Carlos Álvarez, teniente alcalde, alcalde do Concello de Portavoz do BNG, e Loli, presidente de Engrobes. Nacemos en maio de 1914, na Barcala. Foi mestre especialista no medio rural e no cooperativismo como modelo empresarial que promocionou durante toda a súa vida. Foi inhabilitado despois da guerra, formado na Misión Biolóxica de Galicia o Aveiro da Cruz Gallastegui. Dirixiu durante varios anos a Granxa Escola Agrícola de Barreiros, a máis eficaz experiencia didáctica na formación profesional e de capacitación laboral. Dende 1931 participou na vida política militando nas mocedades galeguistas do partido que fundaran Castelao e Alexandre Bóveda. Militancia que recuperou na resistencia á ditadura franquista e que continuou no proceso de restauración da democracia, abandonándoa na década de 1980, cando o sistema democrático se estaba recuperando. Actualmente é o presidente da Fundación Castelao, destacando como un dos grandes divulgadores da cultura de Galicia nas súas múltiples formas de expresión, conferenciante, colaborador de prensa e divulgador das fortalezas da sociedade galega, entre as que destaca a súa difusión dos valores económicos, paisaxísticos e sociais da Península do Grove. A Asociación Galega de Cooperativistas otorgoulle a súa insignia de ouro, foi nomeado padriño de honra da primeira promoción de diplomados da Facultade de Ciencias e Educación da Universidade de Santiago, en 1999, e a promoción de 2002 da Facultade de Ciencias e Educación da Universidade de Vigo. No 2000, a Universidade Compostela otorgoulle a súa insignia de ouro. O Goberno de Galicia otorgoulle no ano 2004 a Medalla Castelao, que sumou as principais condecoracións da cultura e da sociedade galegas como o Pedrón de Ouro. Un aplauso, por favor, para Abrino Pousa Antelo. A todos os grovenses e grovensas. Un saúdo cordialísimo. Eu lembro, por exemplo, que eu cheguei por primeira vez ao Grove no ano 1939, recién rematada a guerra. Tinha aquí unha tía que fora mestra aquí, doña Hortensia. Tinha uns primos, que emigrou hai poucos anos, o aviador Antonio Pousa Melal. En fin, teño recordos gratísimos daqui do Grove. E aquí me tedes. Aquí estou, para me tedes. Eu podía mandar un discurso que estou acostumbrado, pero supoño que aquí para discursos é melhor un marisco que o discurso. Aita e Xandre, Galicia é un país eminentemente marítimo, está fora de dúbidas, e que o Grove ten no mar a súa principal fonte de vida e autoridade. Sendo así, non se comprende o enorme retraso que temos en valorar, as actividades relacionadas co mundo do mar, ou os oficios derivados do traballo no mar, o que se deu en chamar a nosa cultura marítima. Afortunadamente, iniciouse recentemente ese proceso de restauración e valorización do noso patrimonio marítimo material e inmaterial, no que os barcos, as dornas e as chalanas ou as bateas son pezas fundamentais, obras creadas por mans expertas dun xeito artesanal, a pé de praia e con ferramentas de carpinteiro. Os estaleiros de Ribeira aínda hoxe dan servicio á flota de barcos pesqueiros e de todo tipo de pequenas embarcacións, fabricadas maioritariamente en madeira. Dun total de 25 obradoiros en toda a costa galega, dos que 8 están na provincia de Pontevedra, 3 temos radicados no Grove. Dos irmáns Garrido, en Nordelo, e outros Carlos Fernández Míguez e Marcelino Bañanes Fernández, no Porto de Veloxo. 3 modestas carpinterías que construen novas embarcacións ou reparan as que necesitan arranxos, facendo dende a sabiduría dun oficio ancestral, que herdaron seguindo o espírito da tradición artesanal e sendo colaboradores conscientes da recuperación da nosa cultura marítima, da que forman parte como protagonistas indiscutibles. Un aplauso para os carpinteiros de Veloxo. Gracias. Nos os humildes carpinteiros, o pueblo do Grove, por tal rejado político. Extensivo este premio a todos os carpinteiros de Galicia, que algúns deles están aquí acompañándonos, e a todos que nos están e que nos enseñaron este oficio. Gracias. Jorge Ollero, mira, concejal de turismo, e Jaime Devesa, presidente da Asociación de Hostelería, por favor.
saga familiar consagrada detrás da cociña, Marisol Prieto de Besa constituiu un exemplo de tenacidade e de esforzo, da capacidade da muller novense para sacar adiante unha familia e unha empresa de hostelería. Medrou entre lume, manteles e mesa de comedor, sendo a filla máis nova do matrimonio formado por José Prieto Araújo e Carmen de Besa Bea, fundadores de Casa Pepe. Hai máis de 7 anos. É nai de Rocío e Pedro, que continúan a tradición hosteleira da familia á fronte dun renovado restaurante o Almacén do Abó. Entre ambos restaurantes con diversos reconhecimentos públicos, foi desenvolvendo Marisol unha trayectoria profesional á fronte do seu restaurante Dorna, sustentada na calidade do produto adquirido no mercado tradicional de peixe e marisco da ría, na sabiduría culinaria e na exquisitez do trato á clientela, porque esta profesional do prestixio ten entre as súas mellores condicións a súa calidade humana. Por favor, aplauso para Marisol. Nós temos a suerte de ter a universidade na casa, porque nos visitan cantos queren, afortunadamente. Posto que nos escollen ou se axan pola porta por alguma razón, nos visita xente de todos os estilos. De todos aprendemos, todos os días. E para min, se volver a nacer, volvería a escoller a miña profesión. Porque é moi completa e moi bonita. Muchísimas gracias a todos. Concejal de Deportes e Seguridad de Limpeza. E a Francisco Iglesias, a Paco, no ano 2008, a Coral Polifónica da Cofradía de San Martiño do Grove celebra o seu 40 aniversario e faino cunha serie de concertos nos que pode manifesto a alta cota de calidade que acadou esta extensa masa coral que actualmente preside Dolores Cabanelas e que dirixe a mezzosoprano Josefa Dorado. Inicialmente organizada como coro parroquial polo crego José Franco Santos, o seu primeiro director, que dende o seu corrubedo natal viñera ao Grove en función de coaxuntor da parroquia. Foi pasando por diferentes etapas ata vencellarse a cofradía na que encontrou o abeiro necesario para ser dotada de certa estabilidade. Nestas 4 décadas, centros de mulleres e homens entregáronse á nobre tarefa de prestar a súa voz armoniosa nunha actividade que ininterrumpidamente estivo viva na sociedade cultural novense, coa xenerosidade de participar desinteresadamente sempre que a súa participación lle foi requerida. Homes e mulleres que puxeron a súa dedicación, a súa información, a súa formación e a súa arte a disposición dos seus veciños e veciñas, entregándolle o mellor que cada un deles e dela leva dentro. Se trata desta coral, hai xa unha tradición de 40 anos, a formación do coro infantil e juvenil permiten asegurar unha longa trayectoria de futuro. Un aplauso, por favor, para o coro. Tambén solo quero agradecer que nos deran este premio tan importante para recoñecer a nosa labor de tantos anos. Centos de persoas pasaron por aquí. Moitas delas xa non están. Algúns directores tampouco. Entón, para os que estamos agora traballando e para os que xa non están, pois, un agradecimiento e pido tamén un aplauso para todos. A señora delegada de Innovación e Industria, doña Montserrat Prado. Moi boa noite a todos e a todas. Estadesme metendo nun problema, porque eu sou de Cambados, e non sei se despois de vir aquí a falar ben do Grove, pois se me deixarán... A ver, na Consellería de Innovación e Industria temos moi claro que para que a nosa nación avance, precisa do traballo diario de todas e de todos. Os empresarios, os hosteleiros, os comerciantes, as traballadoras, os autónomos, as mulleres e os homens do mar, do agro, todos e todas en exclusión somos quen de facer a nosa aportación a ese proxecto de futuro que é Galiza e é bo que colectivamente, como aquí se está a facer, se premie ese esforzo individual de moitas persoas que axudan a que o colectivo sexa mellor e teña futuro. Grazas por ser como sodes e que a festa do marisco, como aquí se decía, sexa e o está a ser ese gran escaparate do buen facer que facedes aquí no Grove. Moitas gracias. Muchísimo, señor alcalde de Grove, don José Cacabeus, por favor. Y en definitiva, tende por seguro que
todas as xentes que estades aquí e moitos dos que non estades aquí son de esos que facedes capaces e posible que a Festa do Marisco sexa o que é a maior festa gastronómica de España e a máis importante, que levemos 45 anos e coa axuda de todos vós o ano que ven celebremos a 46 edición.